Moi boas tardes a todos e a todas. Nesta ocasión atopámonos con Pablo Diego Moreda Gil, alcalde de Cedeira. Moi boas tardes, Pablo. Hola, que tal? Moi boa tarde. Bueno, primeiro, dende a nosa federación, gustaríanos agradecerche a túa presenza nesta gran final da Liga Galega de Karate. Bueno, para min é un placer que poder estar aquí con vos, a verdade que cada vez que veño a visitarvos, cada vez que tedes aquí unha prova do Campeonato Galego, pois a verdade que me dou conta de que realmente se move dentro da Federación de Karate e do ben que estades a facer o vosso traballo. O prazer é noso, a verdade é que sempre que vimos a Cedeira tamén nos sentimos super ben acollidos e, bueno, esperemos que esta tradición se manteña ano tras ano como ata agora. Sí, bueno, para nós o deporte primordial no Concello, deporte e cultura son uns sinais de identidade que temos no grupo de goberno dende fai moitos anos. Seguiremos apostando por o deporte, por todo o que significa o deporte, por todo o que aporta o deporte á sociedade, sobre todo á nosa mocidade. Totalmente, Pablo. Bueno, aproveitando hoxe a túa presenza no noso campeonato, gustaríamos saber que opinas sobre como se está levando a cabo durante as xornadas de mañá e de tarde. Bueno, pois a verdade é que me sorprende moito, como dixen antes, por o ben organizado que está todo, non? Quer dicir, é unha disciplina, o karate, moi ben enfocada nun senso de determinado deporte, pero sobre todo a organización, ¿no? Comparado con outros deportes, bueno, tamén fixen práctica deportiva, bueno, sobre todo en baloncesto, non en atletismo, pero bueno, sobre todo no baloncesto moitísimos anos. Pero bueno, aquí é totalmente diferente, sabes? É dicir, é un respeto tremendo entre os adversarios, que ao final son compañeiros, un respeto aos árbitros, un respeto dentro do público e todo, e sobre todo unha gran participación. É dicir, estamos a falar de que casi 600 participantes aquí en Cedeira, significa ter a 2.000, 3.000 persoas entre o público durante toda a mañá e a tarde, con esta calor que tivemos hoxe, e que todo se desenvolvese da mellor forma posible. Para nós é fantástico. Totalmente, a verdade é que temos moitísima participación, hoxe Cedeira, bueno, está totalmente inundado de karatecas, non? Supoño que, bueno, para ti como alcalde será todo un orgullo ter tanto éxito en unha vida activa a nivel deportivo para todos os teus cidadáns. Sí, bueno, a ver, foi un poquinho, sempre creín no deporte, sempre a miña trayectoria personal, profesional, foi a través do deporte. Outros compañeiros que temos no grupo de goberno tamén desenvolveron durante moitísimos anos a práctica deportiva. Cedeira xa tiña unha tradición longuísima e bueno, estamos a falar dunhos resultados tremendos. Temos un clube de karate fantástico, un clube de fútbol que está agora mesmo movendo a máis de 150 rapaces, un clube de atletismo e natación que xa ten campións internacionais, campións europeos movéndose na elite de España, un clube de remo con dúas remeiras, que están en universidades americanas, que agora mesmo estuveron competindo pola mañá en Ourense, no Campeonato Galego, donde veo precisamente unha das remeiras que está na Universidade de Miami. Seguimos apostando moito polo deporte, vamos a facer ahora a ampliación da piscina municipal con un investimento sobre 600.000 euros, e estamos a punto de empezar as obras dun centro de adestramento especializado deportivo, que iso vai ser, bueno, para nós é como ter un CAR en pequeniño, non? Creo que para Cedeira é fantástico, e creo que dentro do Concello se poden facer moitísimas cousas, pero, bueno, creemos que as políticas de cultura, turismo e, sobre todo, deporte deben sempre seguir continuar. Bueno, a verdade é que, sen dúbida, tedes resultados totalmente admirables a nivel deportivo, bueno, que durante todos estos anos o traballo que tiveches que facer dende o Concello foi tremendo. Bueno, nos que anos durante os cales ti estiveches sempre presente, porque hoxe, aínda por riba, é un día moi especial, porque, se non me equivoco, estás aniversario, non? 11 anos de alcaldía aquí en Cedeira. Sí, a verdade é que para mí o día de San Antonio é un día fantástico, aparte que é unha festa, unha romería popular aquí en Cedeira que se está a desenvolver a levar a cabo agora. Son 11 anos xa casi unha cuarta parte da miña vida, e, bueno, é algo fantástico, dicir, houve un antes e un despois a nivel persoal, porque así como crecín como persoa, tamén crecín en moitos niveis, non? E o que dicía que o tema do deporte, Cedeira xa tiña unha tradición deportiva, e o que necesitamos era darlle un pouco máis de continuidade, que foi o que fixemos, intentar mellorar todas as instalacións. Esta instalación, precisamente, tamén, en Dao Chan, se cambiou fai pouco
se puxo un chan novo, co cal nos permite que poidan vir o tipo de deportes. O ano pasado estiveron aquí campeonatos galegos de voleibol, que é unha disciplina que nunca se había feito aquí, que agora xa temos un pequeno equipo en que só se xa de adestramento, e nos dicían, jole, tedes unha pista fantástica para o tema do voleibol, é dicir, unha pista que intentamos compaxinar para outros deportes. E así nos gusta traballar, traballamos moito coa participación cidadán, incluso temos orzamentos participativos dende fai 6 anos con chavais, con nenos e nenas, tanto do cole como do instituto, donde plasman ideas, donde traballan sobre esas ideas, donde ao final son informadas polos técnicos municipais. Nosotros non participamos en nada, salvo en aprobar no último pleno esas propostas que entre eles chegan a diálogos que lles axudan realmente tamén a comprender como funciona un concello, e tamén lles axudamos a que nos digan cales son aquelas carencias que eles venden dentro dos seus ollos, que moitas veces son máis grandes cos nosos, non? Por suposto, e bueno, como podemos observar, non? Con toda a vosa trayectoria aquí en Cedeira, por todo o que ti nos contas, tes unha gran implicación con estas terras, non? Con este concello, con esta cidadanía, e bueno, que mellor que ti para recomendarnos a nós que vimos aquí a Cedeira de visita, a todos os karatecas, as súas familias, que lugares, que sitios lle recomendarías acudir, xa que estamos aquí durante a nosa estancia? Bueno, primeiro que estamos nun territorio que somos xeoparque, donde solo hai 2 xeoparques en Galicia, donde somos xeoparque con varios concellos, 18 xeoparques que están dedicados e verificados pola UNESCO. Creo que estamos nun terreno especial dun grande interese xeolóxico, pero que ao final ten un interese de todo tipo, ¿no? Que mira, eu creo que en cada concello dos que pertencemos ao xeoparque, porque eu sempre vou a falar en plan comarcal, ¿no? Quero sempre tirar para diante da comarca, ainda que sabemos que Cedeira é un pueblo super turístico, ¿no? Creo que hai moitísimas cousas que poder ver, tanto en Moeche, San Sadurniño, en Ortigueira, en Cariño, en Cerdido, en Valduviño e aquí en Cedeira. En Cedeira, agora mesmo visitar a Vixía Garita de Herbeira, que son os cantís máis altos da Europa continental, ir a Santander Teixido, ver o complexo xacemento arqueolóxico que temos na Punta Serridal, onde hai unha cetaria restaurada dende fai 4 anos, donde temos un monumento con forno do século III antes de Cristo. Quer dizer, hai moitísimas cousas que poder ver, só hai que dar un paseo. Hasta houve unha obra moi importante na praia, no? Que se fixo, que tamén se pode disfrutar da nosa praia, e sobre todo o que lle gustan os deportes de aventura, de naturaleza, porque tamén nos gusta compaxinar o deporte coa naturaleza. Pois agora temos unhas 50 vías de escalada na Serra da Capelada. Temos un parque de aventuras para os máis pequenos, para andar entre os árboles e todo eso, sempre con guía, e así como temos a primeira vía ferrata que houve en Galiza, ¿no? Que ao final solo pensar que a vía ferrata move entre 2.500 e 3.000 personas no verán. Entón, eso tamén creo que temos que poñer en valor, compaxinar un poquinho todo o que é o deporte que practicamos nós, pero tamén axudar a que a xente poida vir a disfrutar da naturaleza e, poder facer non só o senderismo, sino tamén deporte. Pero, bueno, eu creo que visitar o xeoparque a nivel comarcal hai días para todo. Totalmente, bueno, temos aquí múltiples opcións que, bueno, isto non nos dá tempo a facelo en unha semana inteira, así que, bueno, seguro que todos os nosos competidores, as súas familias, voltaremos aquí a Cedeira para disfrutar de todas as actividades que ofrece, de todos os servicios que podemos disfrutar aquí en Cedeira. Sí, e sobre todo creo que, bueno, vendo o día que fixo hoxe, vendo a entrevista que nos estás a facer, creo que temos que poñer aire acondicionado, empezar a pensar que en Galicia hai que poñer aire acondicionado, non só abrir as portas, porque, bueno, hoxe foi increíble o traballo que se está a levar a cabo aquí, con 30 grados que está a facer fora no exterior. Aquí a temperatura ambiente ten que ser moi elevada, e, bueno, como a xente aguanta, como a xente se participa, pero, bueno, hai que pensar en poñerlle remedio a todo isto, porque, bueno, os que practican deportes saben perfectamente o que significa esta calor con esta humidade, ¿no? Pero, bueno, moitísimas grazas a Federación Galega por confiar en nós, por participar, o Clube de Karate de Cedeira, que está a facer un traballo fantástico, do que nos sentimos moi orgullosos, cunha aplicación tremenda no que é a saúde do deporte na vila para as crianzas que hoxe en día queran practicar este bellísimo deporte. E, bueno, que sigades así, que sigades aumentando licentes, que sigades traballando nesta liña tan boa, nesta dinámica tan positiva, e desexamos moitísima sorte nun futuro. Así que moitísimas grazas por contar con Cedeira, por contar con Ortegal, por contar con esta escriña de Galicia tan fermosa.
Moitísimas grazas a ti, Pablo, prazer enoso e, bueno, dende a nosa federación gustaríanos tamén agradecerche o teu espectacular traballo realizado aquí en Cedeira como alcalde. Grazas, moitísimas grazas. Moitísimas grazas pola túa entrevista e, bueno, esperemos volver a vernos no próximo ano. Volver a vernos é eso, pero que sexamos capaces de controlar un pouco máis a calor, vale? Que hoxe foi, digo, que está sendo tremendo. Eu estuve pola mañá pois nunha procesión que houve nunha festa que temos aquí de tradición popular que se chama San Antonio do Corbeiro, que é unha, bueno, para min claro, o sea, aparte que por xente de Cedeira é algo fantástico, algo que se leva no corazón, pois para mí tamén é moi emotivo precisamente por eso, polos 11 anos que levo no Concello que coincidiu co mesmo día, non? E, bueno, recordo, foi a unha da tarde estuve na Eucaristía, unha calor cando salimos do coche, unha calor na procesión, bueno, que está a xente ali a 33, 34 grados agora mesmo, disfrutando na festa, e espero que esteñan con moita crema solar, porque de verdade que o de hoxe en toda Galicia está sendo unhas temperaturas tremendas, pero bueno, nada, a seguir disfrutando así e disfrutar da vida, que é o máis importante. Totalmente, así que nada, esperemos volver a vernos no próximo ano aquí en Cedeira de novo, pero sen temperaturas tan extremas e tan elevadas. Moitísimas grazas, Pablo. Moitísimas grazas a vos, de verdade, de corazón.